Boas tardes a todos. Eu creo que o deporte non debe de ser pois calificado un como elitista, outro como máis popular. Sencillamente o deporte é aquela actividade que nos permite formarnos como personas e como ciudadanos, e sea o fútbol, sexa o gol. Digo eso porque a veces uns deportes se demonizan e outros se tratan de poñer como máis populares, e eu creo que é deporte aquilo que practica a xente e aquilo que fai que a nosa xuventud pois teña ocasión de competir. E cada vez que utilizamos, cada vez que acondicionamos un campo ou un medio para mellorar as nosas condicións do deporte, sempre é benvido e sempre é unha ocasión de ledicia pois para celebralo, e tamén para dar as gracias a todos aqueles que de alguna forma fixeron posible este campo. E é de agradecer que fora a Diputación que nos axudara precisamente a convertir este campo nun campo con mellores condicións de futuro. Señor Presidente, gracias por esta ayuda. Digo que este é un dos 45 campos de fútbol que estamos construindo na provincia. Estamos construindo porque a Diputación en materia de deportes ten 3 líneas de actuación: a construción de instalacións deportivas, a promoción do deporte de base e a promoción do deporte tamén de élite a través de becas para deportistas. E hoxe podemos presumir de que esta provincia é a mellor dotada de Galicia en instalacións deportivas. A Diputación financia desde piscinas climatizadas, campos de atletismo, polideportivos, campos de erva artificial, o que permite a práctica do deporte de miles e miles de rapaces, de pequenos rapaces, co cual, como dicía o alcalde, é un elemento fundamental na súa formación. Porque a práctica de deporte, máis de ser saludable, está educando aos xóvenes no que despois van a ter que afrontar ao largo da súa vida, que hai que poñerse metas, que hai que esforzarse para conseguir esas metas, que hai que traballar en equipo e que hai que compartir os esforzos. E todo eso se aprende co deporte. Espero que a partir de ahora poden entrenar o alcalde moitos xogadores aquí, porque un campo de erva artificial é unha inversión cara, pero é rentable porque os gastos de mantenimiento son mínimos e permite instalarse, permite entrenar a moita xente. E tamén quero dicir que este campo financiado con fondos públicos é un diñeiro que pagan ustedes, porque eu non me canso nunca de repetir isto, porque a xente dice, home, gracias que fixeron, gracias que fixeron. Este non é un diñeiro meu, nin de ningún diputado provincial. É un diñeiro que se invirte, pero que ven do diñeiro que pagan os ciudadanos cando pagan os seus impuestos. E unha democracia é un pacto entre os ciudadanos, onde os ciudadanos teñen dereitos e teñen deberes. E teñen o dereito, os ciudadanos, de exixirlle aos políticos que gestionan o seu diñeiro que o faigan con honestidade, que o faigan con honradez, que o faigan con eficacia e con eficiencia para resolver necesidades, para resolver problemas, para que a xente viva mellor, teña maior calidade de vida e un maior bienestar. Pero, ademais dos dereitos, están os deberes. E os ciudadanos temos tamén deberes, e hai no que recordar, porque parece que construímos unha sociedade de dereitos, onde todos temos dereitos, pero ningún ten deberes. Temos tamén deberes. E neste caso, temos o deber, como ciudadanos, de cuidar das instalacións públicas. Porque moitas veces, o que é de todos o despreciamos, o noso cuidamos, pero o que é de todos, como non é de naide, e de todos non é de naide.
cada cousa que se destroce, cada estropicio que se faiga, é algo que se ten que reparar, e é un diñeiro público que se vai invertir, e ese diñeiro público que se invierte en reparar ese estropicio é un diñeiro público que se deixa de invertir en outro gasto necesario para a sociedade. Por lo tanto, vosotros, os pequenos, non esquecedes nunca que tedes dereitos e tedes deberes, e canto máis interiorizamos isto, máis libertad habrá, máis democracia habrá e máis bienestar habrá. Ojalá disfrutemos todos.